onde estás? Os meus colegas van pirar e nunca vas chegar ao sitio merda e ia soltar unha bomba. Tic tic tac, mais se non ves voume agardar. Que faz? Que non vas baixar? Non tes con que, non tes irmáns. Que va? Que non vas baixar? Non tes con que, non tes irmáns. Son as 3 e non estás. 4:30, 3 nun pub. Casi a 6 estáme a dar a blanca, así que vou pirar. Que pensas? 6:30 nun portal. Que pensas? Fin en redes nun hostal. Que pensas? Mañaneos nun sofá. Que pena non estás e non teño a quen levar. Xa non queda máis que dar, yeah. Xa non queda máis que dar, xa non queda máis que dar, yeah. Xa non queda máis que dar, xa non hai tempo para estarnos mal. Xa só queda disfrutar. Xa non queda máis que dar, yeah. Xa non queda máis que dar. Eu só quero un respiro. Deixa de falarme da Covid. Bailar sen un motivo. Ir piollo e non pensar en ti. Correndo pra garito. Non queda máis que fingir que eu son un cativo. Desfrutar é o que manda aquí. Xa non queda máis que dar, yeah. Xa non queda máis que dar, xa non queda máis que dar, yeah. Xa non queda máis que dar, xa non hai tempo para estarnos mal. Xa só queda disfrutar. Xa non queda máis que dar, yeah.